tardes. Benvidos ao Ateneo, a este foro que ten cabida no seo do Bar Plaza. Queramos darvos a benvida a este acto que facemos hoxe. Temos a honra de ter aquí con nos presentando o seu primeiro libro, a Carmen González, e a súa acompañante, Patricia Torrado Queiruga, que vai facer de relatora un pouco escubichadora de como vai o libro, vai facer unha pequena. Repito, darvos as gracias por vir a este foro que temos aquí, e nada, que non sea moi largo o meu conciso. Gracias, presidente, por vir, é unha honra. Nada, ducha palabra, Patricia, para que escubiches aí o libro. Ti queres primeiro? Así non te escuchamos antes. Vos empeza a ti, Marca. Para templar os nervios, tal, Bueno, pois nada, eu quería vos dar as gracias a todos. Non esperaba que isto estuvese tan cheo, a verdad. Gracias ao Ateneo, ao seu presidente Santos Soujo, pola súa disposición e acollida e facilitarme este local. A José Carlos, que é membro do Ateneo tamén, e ademais un gran amigo e un compañeiro, e axudoume en todo isto da presentación. Agradecemento a Patricia Torrado, unha gran poeta, e se a seguides vedes que ten varios libros publicados, ten unha obra que acaba de salir, que amiga e poeta é amiga, e teño o prazer e a honra de que me acompañe aquí na mesa. Bueno, pois a Forcadiña. A Forcadiña é a miña primeira novela, unha novela conta. Bueno, aquí a portada, se vedes, os que coñecedes a isla de Sagres, este Sagres, a que está aí no fondo, fixemos a portada así con Sagres, porque a Forcadiña está ao lado de Sagres, os que sabedes. E máis despois no libro tamén vos descubro algo en relación a esa isla, non? Bueno, pois esta novela está ambientada en Ribeira. Os personaxes móvense entre a actualidade e os anos 80, ata que un día acontece algo que deixa unha fonda pegada na cidadanía. A desaparición dunha veciña provoca unha conmoción xeral. Do que trata o libro, non? A parte deso, o que vos quería comentar tamén é que o 10% do que se recaude cas vendas do libro vai ser para a Asociación de Esclerosis Múltiple da Coruña, a ACEN, vale? E nada, adicolla as mulleres que rachan coa crisálida e van en liberdade. Isto ven a conto de un pequeno poema que fago aquí. Despois de tanto tempo na oscuridade, rachou coa crisálida e botou a voar, un voo efémero, pero en liberdade. Entonces dedico a todas esas mulleres que rachan coa crisálida e voan en liberdade, e a todas as persoas que loitan a pesar das dificultades. Bueno, iso é o que eu quería falar un pouco da novela, non? E agora, pois, sí, xa paso a Patricia, que me acompañe, que ven para acompañarme e para botarme unha man en todo isto. Bueno, non se sabe se a man é ao libro ou é ao pescozo. Deixade vos suxirir. Eu sei que me van matar, que despois a partir de aquí seguiremos sendo amigas ou non, pero vaime na perda que aguxa. Entón, onte falábamos desta novela. E falábamos desta novela porque neste mes tan significativo do 8M, que parece que só nos poñemos de violeta ou no 8M ou no 25 de novembro, e a partir de aí o resto dos meses do ano non son para as mulleres. As mulleres estamos ocultas, non? Falaba ante con Mari, para min vai ser Mari, para vos e Carmen, para min é Mari, vai ser Mari o resto da súa vida, sinto-llo moito. Para quen máis É así. para a familia tamén. É así. E falábamos de que normalmente, de cotío, nos libros, nas lapelas, acontece que vai a foto do autor ou da autora. Podesme dar, non? Un pé, podesme dar onde queiras, vos mirado por debaixo. Eso non me dixestes que ibas a decir. Non, pero é o que ten. Me diu
de semana Eres moi mala, Patricia. uno Non controla. chimito máis. Entón, neste mes que estamos tan significadas, non? Falaba estes días con Cativada, dali da miña zona, cando segue pasando que cando lles preguntamos a que se dedica a tua nai ou a que se dedica teu pai, se elas están traballando profesionalmente, dice o traballo profesional ao que se dedica. O que paga. O que paga, claro. Entón, despois, temos tamén quen di, non, pero quen traballa é papá ou estas cousas, non? Ou tío, tal, sempre a rama masculina. Porque as mulleres semella que se non temos trayectoria hasta este entón. Entón, vamos ir aí a coitelo. Carmen, antes de escribir, tiña unha vida. Pero a min gustaríame saber en que momento unha se decide a escribir. Esa é a pregunta. Sí. Por que se decide unha a escribir? Pois non sei, quero dicir, a ver, a min surgeume dunha maneira un pouco rara. Eu suelo ler moitísimo, como lle pasará a moita xente, non? Pero, entonces, en este momento eu estaba lendo, era un momento así tranquilo, na playa, estaba lendo moita novela deste tipo, policíaca, non? Unha novela policíaca. Estaba lendo moita novela deste tipo e de repente, pois, empezoume a vir á mente, pois, isto, así, sin máis. Nunca tuve pretensión, nin pensei nunca a ser escritora, nin escribir, por supuesto, pero como me surgeu, entonces, pois, ao chegar a casa empecé a facer uns apuntes nunha libreta así a man, sin máis, simplemente o que me viña á cabeza, pois, ellos empecé a estruturar como en capítulos, e bueno, ali quedou, o sea, para min, para a miña intimidade non sabía nadie. Vos cando tomades apuntes facedes así como era, non? Bueno, Vais seguro dar man, non? Vais, o sea que é moi fácil tomar apuntes e que a un se lle vai a dar man. En ese momento tamén os apuntes estudaron ali guardados, pois, anos, a verdad, pois 5 ou 6 anos, tranquilamente, sin nada máis, sin sabendo eu sola. Carmen e eu coñecémonos a raíz de que tivo a ousadía de presentarse á concorrencia dun obradoiro de escrita de poesía que houve aquí no Concello de Ribeira, gracias á Asociación Galega de Escritoras e Escritores. Entón, a cuestión Ela era que me impartía. que se lles seguiu indo das mans. Entón eu facíalles, preguntáballes de cotío de onde era que saía a escrita. Porque para min hai, cantos dixemos? 4 partes, desde as que un pode escribir. É dicir, unha pode escribir dende a razón consciente, é dicir, ser totalmente cerebral, pode escribir dende o corazón, porque lle nace así, pode escribir dende as tripas, con esa rabia, primeiriña, e despois pode escribir desde outro sitio porque todo o que lle vai ser macabra. Entón, con esas 4 particións dun corpo humano, desde onde escribes, Maria? Desde onde escribín isto? Desde onde escribes? De cotío, ti, non isto, todo, e despois isto. Si sabes que das tripas non. Non és tan visceral como a min, Non, das tripas non. Pois escribo simplemente pois, de sentimentos ou de cousas que nese momento pois beso, ou se me ocurren, ou me inspiran. Pero sin... Quero decir... Eres máis racional? Sí. Tríllalo máis todo pola razón? Sí. Sí, ben. Ti sabes que... Que non sigas teus consellos. No, Estaba escrito cando estaba contigo. Eu non... Xa sabedes iso de que dou consellos que para mí non teño, non? Dicía tamén Carl Jung que o corazón ten razóns que a razón descoñece. Sí. Entón, unha desas razóns que eu non sei se te daras de conta ou non hasta que falamos onte, porque os cafés no Plaza dan pa moito, é que esta novela, A Forcadiña, ten esencialmente mulleres como protagonistas. E eu preguntei, o que ela se sorprendeu, temos que dicir todo, vámoslo dicir, veña dunha vez que estamos. Xa que estás sincerando. Xa que está.
Eu preguntei se verdadeiramente con estas mulleres todas tan protagonistas e tan presentes ela escribir esta novela dun xeito feminista ou dende un feminismo consciente. É o que te respondi. Conta yo ti, non te vou contar eu todo. Que non, que eu de feito, cando escribí nin pensaba, por suposto, nin no feminismo, nin de feito creo que sea unha novela feminista. Como, a ver, cada un que a lea poderá perde da forma que la queira. Ti xa lestes, xa sabes de que vai, pero eu penso que non é simplemente unha novela policíaca, unha muller que desaparece, unha muller de Ribeira que desaparece, e simplemente pois é a investigación da desaparición e todo ese proceso, pero para nada eu penso que sea feminista, e tampouco escribín desde o punto de vista feminista. Eu convido-vos a que cando leade a novela nos volvamos a reunir e comentámola así abertamente, dicidesme que vos pareceron estas mulleres tan afoutas no medio da novela. Todas del color con que se mire. Totalmente. E tamén teño que preguntarche outra cousa. A ver, que xa che teño medo. A cuestión é, por que a localización? Por que Ribeira? Por que Aguiño? Eso está ben. Por que? Eso está ben. A localización, pois, a ver, é evidente, eu son de aquí, gústame Aguiño, en ese momento estaba en Aguiño, nunha playa de Aguiño, e frente á Forcadiña. Justamente cando se me ocorreu eso. E surgeu o título antes casi que a novela. Foi así, a localización toda por aí, e gústame Ribeira, e darlle un pouco de que isto ocurrirá en Ribeira, pois pareceume un pouco, non sei, bonito, ou simplemente me gustou, que é o sitio que coñezo e que... Vas nos ter que contar, primeiro de nada, a xente que nos dedicamos á creación, como estaba a temperatura da agua neste momento, como era a climatoloxía, e como estaban as mareas. Porque ao mellor é cuestión de chegar no momento adecuado. Estaba un día maravilloso de sol. Era pola mañán, bueno, despois pola tarde, pero e a agua non sei como estaba porque non a suelo probar. Bueno, está, que sempre, para mí sempre está fría. Sempre está fría. Sí, polo tanto eu casi nunca me baño na auga da playa, claro. Na hoja da playa. Importante. No, hombre, non vai a ser. Non vai a ser. Sen dúbida. Outra das cuestións a que nos leva esta Forcadiña é tamén a preguntarnos, porque na vida, dicía Aristóteles, que unha vida sen cuestionamento non merece ser vivida, é dicir, se non nos cuestionamos cada unha das cousas que chegan a nós, pois non somos ninguén. E a miña pregunta é se unha vez que nos imbuímos nesta novela, de algún xeito, podemos deixar de pensar se hai unha parte de realidade ou máis parte de ficción. Todo é ficción. Todo. Todo é ficción. Todo. E logo deso tamén, que parte da propia autora hai metida nesta novela? Xente que estivo nese obradoiro, algunha que está hoxe aquí, saberá perfectamente que todos deixamos, as persoas que escribimos, todos deixamos a nosa impronta, de alguna maneira. Nun comportamento, nun xesto, nunha maneira de dicir que é tan nosa, tan propia. Non sei, algo así como un aturuxo. A xente non aturuxa toda igual. É igual que non se aturuxa todo o mundo igual, nin todo o mundo toca a pandeireta do mesmo xeito. A Forcadiña é tan de Mari Carmen que nos poderías dicir que? Pois que de mí non ten nada, a ver, é certo que ti que sempre tiras de algún sentimento que ti tes ou tu veches ou algún pensamento para poder escribilo e redactalo e cederlo a algún dos personaxes, non? Pero de min non salvo eso, é alguna cousa así, algún punto de vista deses, o único que pode ter de min é que me encanta pasear pola playa do Vilar.
Vos sabedes que o mellor de todo de ser escritor é que cada un tamén se pode facer o seu propio personaxe, non? Isto tamén é fantástico. A inventio. Ao mesmo tempo, a min gustaríame saber como alguén que me dicía onte, se houbera alguén, por favor, se houbera alguén que pudera presentar o libro por mí, non iba eu. Non iba eu. Alguén se pudera presentar o libro por mí, eu fago, como presenta alguén. Non vou eu a dar a cara. Se alguén así, gustaríame saber como te sintes. Bueno, ti xa sabes, é máis xente que me conoce, que eu son... Gústame pasar un pouco desapercibida e non chamar moita atención, non? Pero bueno, sí, me gusta estar aquí presentando o libro, porque é meu, eu escribí no eu e traballei no eu, e gústame velo aquí xa feito libro, que nunca pensei que isto, a verdade que é un soño para min, porque nunca pensei que isto pudera ser certo, nunca me vin así en isto, non? Iso que me diste, pois sí, é certo, pero estou contenta de poder estar aquí presentando, estando con todos vós e con vós, claro. Canto hai de nervios, canto de ilusión, canto de medo, de nervios moito. Medo, ahora xa non, pero antes, cando empecín con todo isto... De reparo? Moito. Reparo moito. Moito porque é a primeira vez, quero decir, a inexperiencia, supoño, pero xa estou millor, É curioso, porque así como falábamos antes das diferentes visións de cando escribe unha muller, cando escribe un home, de como está, do noso posicionamento no mundo, non? É curioso, eu nunha vida anterior a esta, vale? Nunha vida anterior a esta, hai uns cuantos anos, fun editora. Chamábame moito a atención que os homes cando sacan un libro, o primeiro libro que sacan, todo é orgullo. Todo é un calor do medio do corpo, un posicionarse, un estar aquí, un sacar peito. E nós parece que facemos así un pouquinho ao revés, é como que se estivéramos pedindo permiso polo que sacamos para diante, non? E tú vestes esa sensación de ao mellor decir, estou me metendo nun mundo que non debo? Sí. Sí, supoño que lle pasa, non sei, pero a todos os escritores ao principio supoño que lle pasa o mismo, non? Porque a non ser que te dediques desde un principio, pois, a literatura, e que esa sea o teu mundo, non? A literatura desde sempre. O meu mundo non é a literatura, eu nunca fixen nada de literatura, o que fixen de literatura, pois, é ler bastante, e escribir algúns relatos, cortos e todo eso, pero isto non, entonces a primeira vez que te sintes así, pois sí. Conste que a literatura, así como opinión personal, facémola todos nós cando deixamos un post-it na nevera e dicimos, acórdate de baixar a basura. Cando deixamos outro post-it que dicimos, hai que coller polo, cebolas e 4 cenorias, que non quedan. Isto ben é literatura tamén, é dicir, a literatura tamén a fai quen nos lê. Entón, neste caso, xa non... O parto é o que ten. Os partos son o que teñen, que unha vez que sai o meniño ao mundo, logo non teñen volta. O dos fillos son máis dolorosos, pero estes tamén son un pouco máis de nervios e de medo. E de pórtate ben a ver que andas dicindo por aí. Non, eso non. Sí, dirásio. A novela, dirásio, fai favor. Non, eu digo... Har de contar só o que eu che puxen, hai que contar. E sabes que lle dicen que agora ten que voar soa. Antes, hasta ahora, pois estaba como agobillada na miña casa, na miña propiedade, e agora pois ten que voar sola. E deseolle toda a sorte do mundo. Ese é o único que lle digo a novela. Estás preparando algo máis? Ahora mesmo non teño tempo. Pero algo bulirá aí arriba? Bueno, algo bulirá, pero hai que asentarse e terminar con todo Temos que isto. volver a Giño. Vos sabedes que é mirada as mareas, mirada a temperatura da hoja, Igual este verán, a ver. igual este verán. E como última pregunta xa, e para redondear isto e a animarvos a todos e a todas a que merquedes a forcadiña, gustaríame saber por que dedicas ese 2% das recadacións da novela a un fin social. Pois... Porque hai moita xente que recada moitísimos máis cartos que a nós dedicándose á escrita. Sí, a verdade é que é moi pouquiño que o que van a recaudar, pero bueno, é simplemente pois iso, como un cariño, e máis que nada
que teña, a través da novela, un pouco de visibilidade esta asociación. Pois, por que a hacen? Pois porque unha persona que quero moito está afectada desa enfermedade. Non digo máis porque aí o dixo. Vale. É tamén unha maneira de sacar outros trapos á vida e á sociedade que parece que están agochados, non? Sí, bueno, hai moito, a ver, hai moitas asociacións destas que todas hacen para a do cáncer para os rapaciños. Tamén estou, iso tamén o sea, non é que me guste, pero que está aí, que me gustaría tamén en algún momento colaborar con ela. E outras moitas, sobre todo enfermedades raras que non se coñecen, todo eso, pero bueno, só sabe que non falta que vos diga nada, eu simplemente, pois, esta porque, polo que vos dixen, porque me toca un pouco de fibra e nada máis. Bueno, pois case podemos ir dándolle fin a isto. Xa vos as preguntas? Non mo podo creer, Patricia. Levo un día a 3000 por hora, non me dá vida para respirar. Entón, tamén por deixalo así, animarvos a que vos mergulledes na forcadiña, que saibades que acontece. Porque, curiosamente, a ver, espérate, hai outra cousa da que non se falou ainda hasta agora. Interesantísima. Pero non acababas. Iba, pero a que me acaba de dar así unha volta e dixen eu quieto aí, que vamos marchar de aquí co traballo medio facer. Entón, a cuestión é, hai aí unha relación interesante, Porque o mundo é amor, pensad unha cousa, o mundo é o amor ou o odio, ou guerra ou paz. Non, Patricia, está la destripando. Non estamos destripando nada. Estás destripando. Home, xa lle dixestes ti que a unha das protagonistas morría, xa lle dixestes ti antes que min. Eu non dixen. Pero entón Non, dixen que desapareceu. Pero escolta, Patricia, estásme... pero a cuestión novela. Pero a cuestión vamos a ver. Estásme boicoteando a novela. A cuestión é, morría el, morría ela, ou, ademais de haber morte, había salseo. Porque o salseo, a ajiña tamén é interesante, Non hai nada. Como que o salseo gusta a todo o mundo? A ver, o salseo, a ajiña tamén había. Non vas contar nada deso? Si non len a novela. Secreto de confesión. Secreto de confesión. Mamacita, non o podo creer. Que lean Non o o libro. podo creer. Bueno. Que lean o libro, Patricia. Hai Pois- que deixar a intriga, estás sabes. Eu xa vos dixo. Vos vedes agora isto cando un merca un libro por internet, non? Cando vai mercalo por internet. A todo isto. Mercade nas librarías de noso, Que a xente necesita comer e vivir. E vivir de ilusións bonitas. Que pode haber algo máis bonito que vender libros. Poñer cafés. O café e a literatura teñen que ir xuntos toda a vida de Dios. Como co chocolate. Entonces, vos agora sabedes cando comprades por internet, ponvos abaixo, tempo de lectura, que dis, pero vamos a ver, estás sentado comigo para saber o tempo de lectura que me vai a levar a mí isto. Entonces, tempo de lectura desta novela, dependendo de se vos enganchades moito ou vos enganchades pouco, isto é como as cafés, é non empezar e non acabar. Entonces, animarvos a que leades a forcadiña, animarvos tamén a que respaldedes fins sociais e a que fajamos entre todos deste mundo un lugar mellor para vivir. Porque se non vivimos nun lugar mellor, a creatividade vai pro chan, e ademais de non termos creatividade, perdemos liberdade e ganas de estar no mundo. Entonces, animarvos a todos a que leades. Animarvos a todos a que escribades. Porque non todo o que teñamos que escribir e todo o que vayamos a escribir vai a sair á rúa. Senón porque é interesante facer ese exercicio de reflexión de cada un de nós, non? Ás veces, cando vemos as cousas por escrito, parece que son como máis importantes. Darlle as grazas ao Ateneo, darlle as gracias a José Carlos, darlle as grazas a Carmen de que tuvera a ousadía de traer a unha señora que lle encanta improvisar en calquer intre, porque se pode arriscar a estas cousas. A que me dixa, non fales da la pena non fales, porque a mí non me... Entonces chega unha estas cousas e dis, va, é Ribeira, estamos na casa. Contigo, unha improvisación total. Imposible. Bueno, pois moitas grazas e grazas a vos. Que ten que ler a
pois, en honor a Patricia, que xa vos dixen que é poeta, eu permitinme unha pequena licencia que eu de poesía non sei escribir moito, non pretendo, pero aquí permitinme facer unha poesía. E di así: fúcheste, fostes vos, sen vos despedir, sen un adeus, quedei soa, atrapada nunha vértice que me envolve, que me afoga. Deixáchesme orfa dos teus beizos, dos teus alumiños, da túa voz, que? Mais alto, se non se escuta. Deixáchesme orfa dos teus beizos, dos teus alumiños, da túa voz doce que me anaimaba. Fáltame a luz dos teus ollos, que como faros na néboa me guiaban. Estou cega, non sei camiñar. Búsquete en todas as partes, non te acho. Quero ir contigo, non me deixes, non quero ficar soa. Persígote, deica aos confíns do mundo, máis alá do mar, voute atopar. Esta é unha poesía. Moitas gracias a todos, espero que vos guste a forcadiña. Tedes ali na esquina, se queredes mercar o libro, ali hai un home que o vende. Que é o meu marido, presentámoslo a todos, que non comezamos. Despois vai firmar o... Contanos algo máis da... Ainda que es máis, pero... É que ela non quer contar nada. Non quero contar nada. Xa me dixo a min onte. Pero es que o Eu leemos... dixía, pero como podes? Pero es que o leemos, podemos de pinchar para Pero vamos a ver, o salseo, que non se falou nada do salseo, o salseo é importante. No, que sí? nada. Ai. Do salseo nada, por favor, Facédeme por caso. favor. O salseo. Patricia, que se aplaudiron, que se queden E como diste, co café Verdad. cae enteiro. Cae enteiro. Mañá falamos do salseo, que tomamos un café, falamos Pero máis de do que salseo. vamos a ver, que mira esta xente hoxe, a esta hora, vos decideme nesta hora, non cae maravilloso saber así un pouquichiño No. do que acontece aí. No, porque se destripa, Patricia, por favor. Es que si cuenta un poco más, Claro. no nos compramos el libro. Claro. Aí, Pois Santos, entón- moi bien. Entón, Entón, Moi ben. teremos que pedirlle que destape de boli e que se poña a E que se asinar, poña a firmar. non? Eso sí. Pois nada, Perfecto. Gracias, Santos, gracias a por todos. botarme unha man. Queres facer unha... Espera. Queremos facer Esta semana eu son presidente de honra do Ateneo, fundador con Matilla desta entidade cultural do ámbito privado, non temos subvencións de nadie, salvo a generosidade dos irmáns propietarios do Plaza que deixan este local e a súa iniciativa tamén para que isto siga vivo. Esta semana é unha semana moi importante para a cultura de Ribeira, do Barbanza e de Galicia, por dos feitos. Un, onte, que por primeira vez na historia da Universidade de Santiago de Compostela a rectora é unha muller, pero ademais unha muller de arte do barrio da Teixoeira. Para nós, ribeirenses, barbanzanos e galegos, é unha honra, é un motivo de orgullo Certo. esta denominación e creo que todos nós desexámolle o mellor do éxito no desempeño da súa laboura importantísima como rectora dunha universidade máis antigua de Europa. En segundo lugar, este feito, hoxe que estamos aquí, ao nacemento dun novo libro e dunha nova autora, con un título atractivo, a forcadiña. Eu, cando Matilla mo dixo, pois unha persona que estaba ao meu lado díxome, eso debe tratar dunha meniña aforcada. Entonces, eu creo que en tema que a forcadiña, os que nos gusta o mar, en Ribeira, sabemos que é unha pedra que avisa aos mariñeiros de certo peligro, que é a irmán ou a filla da forcada, que está perto do porto da Meixida.
Por lo tanto, o título é atractivo. Felicítoche porque escribir un libro non é fácil. Hai que poñerse, hai que ter a vontade, hai que ter inspiración e hai que saber facelo. Gracias. E sobre todo na nosa lingua, que ten que non é, a mí é máis fácil facelo en castelán que en galego. É complicado. Por lo tanto, eu felicítoche por eso. Vexo que sendo o primeiro libro fixéstelo moi ben, porque eu, se fora ti, estaría máis nervioso. Estaba. Eu estive un axudante que foi unha psicoanalítica que estuvo a punto de Que me sacou contarnos o todo. conto. Sí, que me sacou todo. Como comienzo. Evidentemente. Pois eu creo que desexoche o millor, Gracias. que sigas nesta línea, e ademais aquí a editora comete un erro. Mira, eu leo desde toda a miña vida. Na miña casa hai máis de 3.500 libros. Lidos casi todos. Carai. Alguns de consulta e outros de lectura. Son apasionado da literatura, de certos autores en especial, como Stefan Zweig, que para mí un dos favoritos, pero estou de acordo coa señora editora de que debemos comprar os libros e non comprarlos por internet. Eu digo que se a xente de Ribeira comprara o 10% dos libros que eu comprín, ser editor era un éxito de millonarios e non pasar as penuras que eu sei que moitas veces están pasando, porque con moita ilusión se fan os libros, preséntanse e despois a resposta do público non é a esperada. Pero, en primeiro lugar, é que tes un gran mérito, é a túa primeira novela, desexo que non sea a última, e comigo, na miña humildade, contas totalmente. Ademais, ves moi ben amparado por Matilla, que sabe moito de investigacións detectivescas, e por unha editora con moita ilusión, pero que se aforca a sí misma, dicindo iso. Ela é a forcadiña casi. Por lo tanto, enhoraboa. Moitas gracias. Eu vou xa comprar os libros demais. Moitas gracias, Sandra. Despois destas palabras xa non teño máis que dicir. Xa cerramos aí, dándolle as gracias a él, a José Carlos, ao Ateneo, a Patricia e a todos vos. O libro está en esquina. Debe ser difícil.